moción excúsase, execútase sobre unha traición á cidadanía. Unha traición que non só é políticamente cuestionable, senón que é moralmente inaceptable. Está sustentada no transfugismo, unha práctica que distorsiona a vontade popular e rompe o equilibrio que a veciñanza decidiu libremente. Ese equilibrio non era un erro, era a expresión da pluralidade de Lugo. E o máis sorprendente é que esta operación incumpre incluso os propios estatutos do partido que a promove. Sí. Non. Elena Candia López. Sí. Méndez. Sí. Non. Reigosa Castro. Sí. Votos a favor da moción de censura 13, votos en contra 12, abstencións 0. A vista do resultado da votación, prospera, polo tanto, a moción de censura contra o alcalde don Miguel Fernández Méndez por 13 votos a favor e, polo tanto, queda proclamada a alcaldesa doña María Elena Candia López. Hai unha razón fundamental pola que hoxe estou aquí, porque ganamos claramente as eleccións nos comicios do 23. Pero, sobre todo, despois de moito traballo, despois de moito equipo e despois de moito proxecto. Chego cunha profunda convicción de que outro Lugo é posible, de creer que Lugo merece máis e, sobre todo, de non deixar nunca de intentalo. Ahora no.